Hola, nenos y nenas. Vou vos ler un libro que é moi especial para Margarita, que fixe os dibuixos, a miña irmá, e para min, que escribí un contiño. Chámase A Gaivota Sonia en Compostela. Imos ver. Sonia, a gaivota taradela, quere voar súa cara a Compostela. Mirad, aquí está con un libro sobre Compostela. Parece que lle gustou moito e quere ir alá. Cando estivo confinada, leu nun libro que é cidade moi sonada. Sonia é unha grande tora. E gustoulle moito este libro porque ten, mira que dibuixos tan bonitos. As torres de Getu, Montes dos Cabalos. Pensou, iría talí, non queda moi longe de aquí. É que Sonia é da Coruña. Vedes, aquí está a Torre de Hércules, está Breogán, ela está en riba da cabeza de Breogán, disposta a sair de viaxe. Pediulle a súa nai permiso, ela dixolle, vai, pero con sentidiño. Esa que está falando coa súa mamá, porque hai que pedir permiso sempre aos maiores para facer as cousiñas. Sonia despediuse, chea de agarimo, de Xan, o seu can amigo. Claro, iba a sair de viaxe e tiña que despedirse do seu querido canciño, Xan. Berrou, irei á catedral e ao mercado e volverei de contado. Ves, aquí está o peixe todo para aí. Está vendendo peixe no mercado. A inqueda gaivota sobrevoou a autoestrada, maravillándose co panorama. Mira que paisaxe máis fermosa está vendo desde a Coruña ata Santiago, por riba da autoestrada. Cando viu as torres tan de preto, a emoción pingaba do seu ollo dereito. Mira, estaba emocionada. Como estaba chegando á catedral e veía as casas tan fermosas de Santiago, era unha emoción moi grande. De súpeto, a chuvia caeu con tanta forza que Sonia enchoupouse toda. Mira como se puxo, pobre. É que cando chove en Santiago, chove moito. Acubillou baixo un tellado, agardando a que tivese escampado. Claro, como chovía tanto, tiña que taparse debaixo dun tellado. Mira, canta chuvia hai en Santiago. Sonia tremía co medo de non arribar a casa a tempo. Claro, aquí está o reloxo, está vendo que pasa o tempo e ten medo de non chegar a casa cando ten que chegar. Como a noite ia chegando, recuou, batendo as asas en descanso. Aquí está batendo as asas moi rápido para chegar pronto a casa. Despediuse do obradoiro, da Fonte dos Cabalos, e non esqueceu dar ao apóstolo un grande abrazo. Que está dando unha aperta ao apóstolo. Contou a súa viaxe fermosa a Nadia e Xan, pero o máis bonito era telos agardando no fogar. Sonia viviu a aventura en Compostela, pero estaba contenta de chegar a casa porque ali tiña a súa mamá e o seu canciño, Xan, o seu amigo. E así remata o conto de A Gaivota Sonia en Compostela. Agardamos que vos gustase. ¡Bicos!